Esta é unha das imaxes hoxe na Coruña. Minutos previos ao encontro contra a Unión Deportiva As Palmas, xa ben, non podía nin circularse polas aforas de Riazor. 8 anos despois, o Deportivo logra o ascenso a Primeira División e na cidade herculina non deixan de celebralo. Que tal? Saúdos, boas noites. Pois imos sondar o ambiente en directo no exterior do estadio. Non hai campeonato, pero o ascenso está no peto. Xosé Antón Fraga, de seguro a festa está sendo total. Espectacular, abraiante, a festa que está a ver hoxe na cidade da Coruña, xa desde primeira hora da mañá, 30.000 persoas dentro do estadio e eu creo que moitas máis aínda nos arredores en toda a cidade. Fíxense o que me rodea aquí ás miñas costas, hai festa ata medianoite polo menos aquí nos arredores de Riazor e tamana vai haber dentro duns intres, aproximadamente dentro dunha oriña, despois de que rematen os fastos dentro do estadio na Praza de Catro Camiños, onde está o noso compañeiro Cristian Romero. Boas, Cristian. Que tal, moi boas? Pois aquí agora mesmo xa comezan a poñer música e un cousa duns 5 minutiños xa comeza a haber moito máis ambiente e a pesar da derrota do Deportivo de non gañar o campeonato, de seguro haberá celebración durante toda a noite ata aquí. É certo que chegará o equipo alrededor das 11, pero bueno, xa vedes que moitísima xente xa se comeza a chegar, así que nada, nuns minutiños volveremos a conectar despois no programa ese especial que temos e veremos como continúa o ambiente por aquí nesta fonte de Catro Camiños. Es el ADN de La Coruña que está volcada con el Depor, forma parte de nosotros y a disfrutarlo. Siempre sufriendo. Y más la gente de mi edad que siempre vimos el Depor perder, siempre sufriendo y esto es una maravilla. Ao final a sensación de que todo o mundo o merecíamos e sobre todo estes nenos que nin viviron un ascenso a Primeira División como puiden desfrutar eu e nada, é o que nos queda, desfrutar e seguir a carón do equipo que ben merecido temos porque estuvemos nas peores. A festa noite vai ser moi longa. Ben, o ascenso do Deportivo multiplica por 3 os ingresos do club por dereitos televisivos, publicidade e abonos. E tamén deixará un importante impacto económico no comercio coruñés. A Primeira División move máis afeccionados e potencia a imaxe da cidade. Vienen visitando con su club la ciudad y deciden luego volver de una manera más tranquila a disfrutar. Por lo tanto, ahí también vemos una posibilidad. Al final, yo siempre digo que el Deportivo es como el segundo faro de la ciudad. Tenemos nuestra Torre de Hércules y también tenemos a nuestro Depor, ¿no?, que nos sitúa en el mapa y nos permite de alguna manera pues que la gente piense en nosotros y nos tenga como una opción de destino, ¿no? Pois imos de festa en festa porque hai alegría tamén en Vigo. O Celta Fortuna comezou o seu camiño cara a Segunda División cun empate no campo de Europa catalán. Cano, ao final do primeiro tempo, puxo por diante os locais. Iso sí, o filial celeste acadou a igualada no engadido. Gol de Antañón. O vindeiro domingo en Balaídos, coas nosas cámaras en directo resolverase esta primeira eliminatoria. Para superala e pasar a derradeira rolda, os vigueses sérvelles calquera resultado hagas perder, claro está. E continuamos, como dicimos, de festa porque hoxe é unha tarde de festexar logros deportivos galegos. Aí teñen, estamos vendo imaxes en directo dende Ourense, na Praza Maior, a afección da Unión Deportiva, que celebra o ascenso a Primeira Federación. Acabamos de velo, venceron 0-2 o Conquense na Fuensanta, goles de Justino e Migui, cara ao final do partido. E dan o salto de categoría só un ano despois. E no cambio de normas co eliminatoria xa empezada evitou a xesta dos vermellos, que hai 4 anos xogaban ollo en preferente. A noite ten pinta tamén aí de ser bastante longa. Ben, deporte galego que poderán seguir de preto aquí nesta canle, nesta casa. Despois do telexornal comeza un programa especial do En Xogo para vivir en directo todas as emocións, xa ven que son moitas, desta xornada. Ben, e cambiamos de asunto porque na actualidade política están a piques de cumprirse 8 anos de goberno de Pedro Sánchez. A legislatura topase nun dos momentos máis complicados, non só polos casos de corrupción, senón tamén pola falta de apoios parlamentarios. Foi o 1 de xuño de 2018 cando o Congreso dos Deputados aprobaba a moción que desaloxaba a Mariano Rajoy da Moncloa en favor de Pedro Sánchez. Unha moción defendida por Ábalos, actualmente en prisión, por levarse supostas comisións nos contratos das máscaras ao longo da pandemia. El resto va a encubrir todo esto.
Ábalos foi só un dos moitos problemas aos que tivo que facer fronte Sánchez durante estes 8 anos de legislatura. Os supostos casos de corrupción sucedéronse ata que o último escándalo saltaba coa imputación de Zapatero, o primeiro presidente da democracia investigado xudicialmente por corrupción. Cada vez que ha habido un comportamiento que no sea adecuado, hemos actuado con contundencia. Momento delicado, pero Sánchez insiste, seguirá gobernando e non adiantará as eleccións. Porque el socialismo democrático puede tropezarse, pero nunca damos una batalla por perdida. Nos levantamos y avanzamos. Con todos os casos xudiciais nos que tamén están salpicados o seu irmán e a súa muller, o PP di que España non merece isto e que os cidadáns deberían decidir canto antes. ¿Esa moción de censura podría estar más cerca? Esa pregunta se la tiene que hacer a los socios de Pedro Sánchez, que son los que le llevaron al poder y los que pueden quitarlo. Polo momento, Junts e PNV falan de legislatura esgotada, pero non de si respaldarían ou non unha hipotética moción de censura. A legislatura está paralizada sen orzamentos. Porque no han resuelto uno solo de los problemas de la gente. Y luego, además, le han puesto la guinda de la corrupción. Mentres, o histórico dirixente do Partido Socialista, Ramón Jáuregui, reclama ao seu partido un congreso extraordinario urxente. A automobilística chinesa SAIC está máis preto de instalarse en Galicia. A compañía escolle Ferrol e As Pontes como os lugares para as primeiras plantas que a multinacional terá en Europa. Fabricará coches eléctricos da súa marca MG, segundo publica hoxe La Voz de Galicia. Ainda que pide cautela, a Xunta prevé declarar de forma inminente proxecto industrial estratégico esas factorías, tal e como apunta tamén o xornal. Este trámite supón reducir a metade os tempos para a instalación de fábricas. As primeiras informacións da intención de SAIC de elixir España pro seu desembarco no continente europeo publicáronse coincidindo coa visita de Alfonso Rueda a China, onde se reuniu co presidente da multinacional. E dende mañá o IBE da electricidade e do gas volve o 21%. Desactívanse as medidas do Goberno central para facer fronte á guerra en Oriente Medio. A moderación do prezo destas enerxías nos últimos meses permitiu anular esta rebaixa. Deste xeito, unha factura media de luz ou gas de 60 euros pasará a custar 70. Pola contra, a reducción do IBE dos carburantes ao 10% vaise manter até o 30 de xuño. Tamén seguen as medidas sectoriais con axudas a agricultores e transportistas, así como os descontos reforzados do bono social eléctrico. E os Estados Unidos lanzaron un novo ataque contra unha lancha en augas do Pacífico. Esta operación acabou coa vida dos seus 3 tripulantes. Son xa máis de 200 os mortos na campaña militar ordenada polo presidente Donald Trump para supostamente acabar con narcotráfico en Sudamérica. Segundo os Estados Unidos, o buque transitaba por rutas coñecidas do narcotráfico no Pacífico Oriental. Os 3 homes que viaxaban na embarcación foron identificados polo mando militar estadounidense como narcoterroristas. E o cruceiro Ondius recibiu autorización para volver navegar tras ser desinfectado do antivirus. O barco foi supervisado polas autoridades sanitarias dos Países Baixos. Os expertos en prevención de infeccións determinaron que o Ondius foi limpado eficazmente. A compañía de cruceiros propietaria do barco precisou que o buque levaría áncoras próximamente de Rotterdam unha vez finalizadas as inspeccións e que volvería retomalo seu programa de cruceiros a partir do 13 de xuño. No Ondius faleceran 3 persoas a causa dun gromo de antivirus. O resto de pasaxeiros foran evacuados en Tenerife antes de ser repatriados en avión aos seus respectivos países. Ben, dende mañá, este luns ás 8 da mañá, ata o venres a 1 do mediodía, o túnel de Neira na A6 estará cortado en sentido Madrid para anovar e mellorar as instalacións eléctricas. A circulación estará interrumpida entre os kilómetros 456 no enlace de Becerreá Cereixal e o 469 no enlace de Sobrado Baralla. Os desvíos estarán debidamente sinalizados, segundo informou o Ministerio de Transportes e Mobilidade Sostible. Na seguinte semana o corte producirase no mesmo treito, pero nesta vez en sentido a Coruña. Ben, en noticia que acabamos de coñecer, morren 2 mulleres en Palencia cando tentaban salvar un neno de 3 anos que estaba afogándose. Aquí en Galicia, no Morrazo, segunda xornada no operativo de busca dun bañista na praia de Barra. Alejandro Álvarez ten máis datos.
Si, David, hai uns minutos coñecíamos que na zona da parroquia de Baredo, no concello de Baiona, o Pesca recuperaba un corpo, pero polo momento moita prudencia porque a Garda Civil non o ten identificado. Mentres tanto, como ti ben indicabas, esta tarde continuou o operativo de busca aquí nesta zona da praia da Barra, intensificouse coa incorporación dun novo dron da Garda Civil, tamén polo mar cunha embarcación de gardacostas de Galicia e tamén da Garda Civil e, por suposto, a pé con diferentes patrullas. Era un particular o que daba o aviso onte pola tarde de que vira as súas pertenzas, pero que non sabía nada del dende había varias horas. O certo é que está sendo unha xornada moi intensa aquí nas augas desta comarca do Morrazo, porque esta mañá tamén se tiña que activar unha nova busca ao caer un pescador na zona de Cabo Udra, na zona de Beluso. Era tamén ese helicóptero, o Pesca 1, o que rescataba a esa persoa para despois trasladalo ao Hospital Álvaro Cunqueiro mentre se lle realizaba as manobras de reanimación, pero finalmente falecía nese centro hospitalario da cidade de Vigo. Había un cadáver flotando aquí cerquita de esta roca, la punta de la roca, y bueno, como la marea está bajando, pues se lo fue llevando hacia afuera y ahora lo tienen allí detrás de aquellas piedras que hay allí. Hai unha rúa en Santiago onde semella que os episodios violentos están a ser habituais. Primeiro foi un enfrontamento entre 6 persoas e despois un home acabou detido tras ferir outro cunha botella. Xoel Rodríguez. Sí, e todo aconteceu nesta rúa de Fernando III o Santo, en pleno ensanche de Compostela, en cuestión de poucas horas e a porta dun céntrico after. 2 incidentes que se resolveron cunha persoa detida tamén con outro home hospitalizado. O último deses incidentes rexistrábase pasadas as 2:30 da tarde deste domingo. A policía detiña entón un home que agrediu outro presuntamente cunha botella. Os efectivos do 061 eran precisamente os que trasladaban a ese home ferido ata o complexo hospitalario universitario desta cidade. E horas antes rexistrábase tamén as portas deste after outra pelexa que rematou coa identificación de varias persoas. Os veciños denuncian que este tipo de incidentes violentos son cada vez máis frecuentes e que acontecen case a diario. Por iso, mañá convocaron unha concentración que terá lugar na Praza Roxa ás 9 da noite. A Policía Local detivo un home e identificou outros 2 enseños incidentes acontecidos en pleno ensanche Compostelán e con moi poucas horas de diferencia. Sobre as 2 da tarde, na rúa Fernando III Santo, rexistrábase unha liorta que acabou cun home ferido no peito tras ser agredido cunha botella. O home, que sangraba abundantemente, foi trasladado ao complexo hospitalario de Santiago, aínda que a súa vida non corre perigo. O presunto agresor foi detido 15 minutos despois. Unhas horas antes, a veciñanza tivo que soportar outra liorta con varios implicados que rematou con 2 persoas identificadas, aínda que ningunha quixo poñer denuncia. Fontes do Concello Compostelán din que as liortas non están relacionadas. Os veciños da zona, que sinalan un pau da zona como a orixe dos comportamentos conflictivos, aseguran estar fartos da inseguridade dende hai 9 anos e piden solucións. En outras cidades, outros negocios deste tipo, por bastante menos, están pechados cautelarmente. Só exiximos ás autoridades do Concello de Santiago que dunha vez por todas tramiten administrativamente as actas policiais que hai sobre este negocio. Estamos convencidos que estaría pechado a día de hoxe e os veciños deixaríamos de sufrir o que estamos sufrindo un día sí e outro tamén. Dende o Concello Compostelán aseguran que son conscientes da preocupación da veciñanza e piden a súa colaboración para que as forzas policiais actúen ca máxima rapidez posible. Para mañá está convocada unha concentración da Asociación Raigame para denunciar a situación de inseguridade que se vive no barrio. Ben, e agora imos coñecer que tempo nos agarda para a semana que ven. Como arranca o mes, Noelia? Xuño comeza con influencia anticiclónica, polo tanto, estabilidade atmosférica dun anticiclón que de cara aos próximos días vanse a ir afastando cara ao sur, permitindolle así as borrascas que se vayan achegando máis a nosa área de influencia. O certo é que van a introducir os seus sistemas frontais, van a ir esmorecendo porque a situación será intermedia, o anticiclón, malia que un poquinho máis alonxado, aínda temos a zona máis externa moi cerca de Galicia, polo tanto, a pegada que poden deixar esas borrascas serán en forma de nubes e algunha que outra precipitación. Vemos precisamente que como comezaremos este mes de xuño o luns, pois con moitas néboas en zonas do interior que se van a ir disipando segundo avance a mañá, máis nubes no norte, mentres que nas comarcas do sur o ambiente estará moito máis despexado, nunha mañá en que as temperaturas mínimas non mudarán nas 7 principais cidades galegas entre os 8 ata os 14. Vemos outras localidades, ao norte falaríamos de 12-13 graus, en zonas do interior de Galicia
Valencia nos 9 en Lalín ou en Monforte, en puntos do litoral en Redondela, por exemplo, 14 ou 14 tamén no Barco de Valdeorras. Durante a tarde teremos sobre todo ese ambiente marcado polas nubes de tipo medio alto, temperaturas máximas que mañá tampouco van mudar. Grazas, Noelia. Ben, moitísimas grazas por acompañarnos. Agora queda co especial do Enxogo, a festa que vai ser longa na Coruña, a vindeira temporada, o Deportivo volve á elite do fútbol español. O tempo vai pondo as cousas no seu sitio, Gus, tamén, por exemplo, en Ourense coa Unión Deportiva. E que pensábamos que íbamos ter só a festa do Deportivo, pois non, tamén estaremos coa festa do Deportivo e tamén coa festa da Unión Deportiva Ourense que acaba de subir á Primeira Federación. Programa especial do Enxogo ata as 12 da noite. Con que? Co argumento principal do que vai acontecer a partires de agora no Estadio Municipal de Riazor. Xa marchou esa marea humana de xente que estaba no terreo de xogo, xa se despexou, a xente volveu ao seu lugar na bancada e a partires de agora comezarán un por un xogadores e corpo técnico a saltar ao céspede do campo de Riazor e despois queda a rúa, o paseo triunfal que vai rematar na Fonte de 4 Camiños. Verémolo todo nun especial Enxogo ata as 12 da noite.